Non só e únicamente porque efectivamente calquera risco potencial podería acabar con máis de 5.000 postos de traballo entre directos e indirectos nesta comarca, sino porque hai moitos anos que vimos denunciando que as condicións medioambientais e vertidos que xa se veñen producindo, filtracións que xa teñen afectada a contorna da propia mina de Sanfins, son máis que suficientes para demostrar de que as cousas na mina hai moitos anos que están mal e que a administración non está tomando as medidas precisamente para que a mina e a actividade mineira que se pode poñer en marcha, bueno, en un prazo curto de tempo, pois teña as suficientes garantías. A deputada nacionalista xa anunciou que a súa formación levará o vindeiro mércores 22 ao Pleno do Parlamento unha pregunta urxente ao conselleiro de Industria, Francisco Conde, para coñecer se se están a cumprir todas as garantías para que a Xunta dese esa autorización. Temos unha pregunta ao conselleiro, ao vicepresidente Conde, o próximo día 22 no Pleno, unha pregunta urxente a respeito de se se están a cumprir todas as garantías para que a Xunta de Galiza dera o paso xa de autorizar os vertidos da mina de Sanfins. Insisto, é un primeiro paso, logo continuaremos con outras iniciativas nos plenos seguintes, pero, dende logo, nós cremos que non. Os informes mesmos de Augas de Galiza reseñan que hai problemas e, polo tanto, nós entendemos que esta actividade de ninguna maneira se pode poñer en marcha. Pérez tamén mostrou o seu apoio á confraría e fixo un chamamento a toda a veciñanza, non só desta comarca, a participar na movilización prevista para o 4 de marzo.